Son as 8 da mañá e neste almacén que a Fundación Amigos de Galicia ten en Vilagarcía de Arousa xa preparan os 6.000 kilos de comida que durante esta mañá van repartir en 2 concellos galegos, nos concellos de Cambados e O Grove. Hola, Julia. Bos días. Bos días, que estás facendo? Pois mira, estou facendo unha caixa de 6 membros con lactancia. Para unha familia de 6 persoas. Efectivamente. Menos, e ten un bebé. Aquí vai o que é o leite e aquí vai os cereales. Os cereales do bebé. Estes son os potitos. Aceite, que é bastante importante. Aparte un produto básico, pero caro tamén. Claro, é bastante, o aceite é bastante caro. Galletas, tomate frito, algo de conserva, o chocolate. O cacao, que tamén é importante. Sí, un poquinho de mermelada e agora levaría os pañais. E despois levaría o que é o conxelado, a froita e os yogures. Temos familias de 1, de 2, de 3, de 4, de 5, de 6. Temos unhas tablas e por esas tablas nos regimos. A ti 1 kilo de azúcar non che supón nada, pero o mellor a outra familia, se non lle damos nós, non pode comprar. Atopades historias realmente dramáticas agora mesmo, verdade? Sí, moi duras. A veces moi duras. Pero bueno, tens que aguantar. Como podes, pero tens que aguantar. Vamos a cargar Cambados e O Grove. Levas unha contabilidade de todo o que se vai cargando no camión. Para que non quede nada. Para que non quede nada aquí. Fran, luego la fruta y luego la leche. Queda uno de cajas, quedan los repollos y quedan los yogures y el fresco y el congelado. ¿Ropa de Cambados? ¿Qué lleva dentro, Chelo? Pues lleva para un matrimonio y para una niña y un niño. Vale. Realmente vostedes que encontrar con situacións complicadas, non? Moi complicadas. Chamounos moito a atención, abriron o paquete, unha nena de 3 aniños, cando colleu a tableta de chocolate, saltaba ca tableta de chocolate, chocolate, chocolate. Si esas cousas a veces marcanche un pouco. Sempre marchas pensando que nunca estás libre de que che poda pasar a ti. Eu traballei moitos anos de comercial, entón ves que xente tiña empresas e está aquí. Por razóns, cerrou a empresa, eles foronse para o paro, terminouse a axuda, teñen hipoteca, teñen neno e están aquí. Sí, chegamos. Non está abierto. Cambados, arestora 35 familias recollen as súas caixas con produtos de primeira necesidade. Sabéis que los huevos son para las familias de 5 y 6, ¿vale? Damos una de ajos a todos, ¿vale? 5 repollos. Son 4 por familia, ¿vale? 4. Una caja. 3 de leche, 3 e 2. Teño 2 fillos meus, un do meu marido que é divorciado do outro matrimonio. Son edades complicadas que aparte se danse conta das cousas, danse moita conta. Non entenden, hai por momentos que parece que si contenden, pero es que estás todo día dicindolle que non a todo. A veces non tes ni para comprarlle unha libreta que a profesora lle din, pois tens que traer outra libreta, e non tes €1 para comprar unha libreta.
esa é a realidade. A verdade que sería moi triste, porque sobre todo polos nenos, a leite, a pasta, es que sería imposible. Pasaríamos fame, realmente pasaríamos fame. Llevo 4 años sin cobrar una ayuda familiar, ni paro ni nada. Tengo 2 niños pequeños y gracias a ellos me están dando de comer. Como yo y como muchas familias que venimos a recoger comida aquí, si no nos dan de comer, mucha gente tendríamos que pedir en la calle o tendríamos que dormir en la calle. Los niños, gracias a la familia y a mis padres, no notan que la madre no tiene dinero para comprarle un chicle, un caramelo, lo que pida. Tiene 4. Carlos, 3 y 2. Ay, perdón, está... Xa hai a xente que resulta máis, que lle costa máis porque dalle vergoña, pois eso, ir a buscar o paquete, entón é máis cohibida, máis tal. Entón, pola nosa parte sempre intentamos que non se sintan así, non? Pois leválo dunha maneira un pouquiño alegre, sempre gastar alguna broma con eles. O mal trago que poida pasar a alguén de estar ali recollendo o paquete, pois que se lle faga máis levadeiro. Bueno, ahora estamos en Ogrove, vamos a hacer el reparto a 36 familias. Venga, acercaros ya. Florencia. Eu teño 4 fillos, a miña parexa é mariñeiro, co cual este inverno foi un pouco duro, cos temporales, non se ganou moito. Eu non podo traballar porque además teño un dos miniños con problemas médicos e vou 3 veces a semana con el ao médico. Tes medo porque tes fillos, se non tuveras fillo a min dame igual que para min e para a miña parexa. Eu teño 6 rapaces, estou en paro, sen traballo, xa levo 1 ano e pico, entón a fundación eu xa min hai tempo que necesitaba axuda deles. Cobro a prepara hasta xulio. De canto estamos falando? De 450 euros ao mes. Pois vai todo po alquiler e pa luz, porque non teño máis. Despois que me axude a fundación, con alimentos, que é o que me dá a vida. E calquer cousa que necesite sempre estuveron aí, vai falta que os chames. E mira, necesito uns zapatos por rapaces, e son os primeiros que me din tranquila, aquí os tes. Ou un colchón, aquí os tes. Tanto en alimentos, se non teño leite que quedei sin ela ao mes, chamos e aí os están, pero sempre. Bueno, Monse, rematamos xa o reparto, non de hoxe, desta mañá? Sí, hoxe rematamos.